Ola, moi bo día. En este día tan especial para todos os galegos do mundo queremos acollervos na sede da Secretaría Xeral de Migración. Este é o lugar dende o que a Administración galega traballa cada día por todos vós, para poder facer a vida máis fácil a todos os galegos do mundo. Por iso, quero que o coñezades. Acompañádeme. Esta é a casa dos galegos do mundo. Dende aquí traballamos con moito agarismo para tervos sempre moi presentes. E por iso, hoxe tamén desde aquí, queremos desexarvos Feliz Día de Galicia!